Máis de 8.000 persoas van a visitar a nosa cidade durante o ano 2011, con un retorno económico polos estudios financeiros que temos realizado deses congresos, con un retorno económico para a nosa cidade dos 7,5 millóns de euros, co cual estamos tremendamente satisfeitos deste traballo, deste primeiro ano de posta en marcha do Vigo Convention Bureau, e polo tanto creemos que estamos camiñando nese principal e gran obxectivo que nos plantexamos coa posta en marcha da Fundación Vigo Convention Bureau, que era que Vigo fora e empece a ser un referente claro nacional e internacional en canto a turismo de negocios, turismo de congresos, porque é fundamental, como veño dicindo sempre, acadar a desestacionalización do sector turístico, das xentes, dos homes e mulleres que nos visiten.